Que temos aquí unha xente que estou desexando. Vamos dentro de Viana do Bolo, que aquí nos están esperando. Había un aplauso que viñeron de moi lonxe. Carnaval A Paco, a Santiago, a Diana e a Casimiro. Falamos dun dos entroidos máis auténticos, máis singulares e máis ancestrais, non? Correcto. Con esto estaría, non? Outro aplauso e rapaz. Sí, nada, que Marchamos. está nerviosísima, ou non? Eu non. Non, vale. Porque dixo, Por qué? están nos vendo. Escoito dicir, están nos vendo. Claro, que moitas veces falamos do triángulo máxico e entendemos, e xa estamos moi familiarizados coas pantallas, cos cigarróns, cos peliqueiros, pero mellor outros Pero troidos... ti máis, que te gusteche moito. Claro, a mí me encanta, todo o que teña que ver con trollo me encanta, pero mellor co boteiro non estamos tan familiarizados. Que nos explica esa figura? O boteiro é a autoridade sobre os folións. Vai basado nos folións, é o que abre paso e é o que hai que ter respeto. Vale? Que é a figura que estamos a ver aí detrás ou cal sería? Exactamente a mesma. Sí. Vale. Pero e o boteiro non é o nome que ven por algo que leve por algún artigo ou de que ven o de boteiro ou non ten nada que ver. Toda a vida foi boteiro. Boteiro é boteiro. O home dos quilos. Si, non é por algún elemento que leve que sexa o que significa isto. No, vale. Pois non será por elementos, porque estamos vendo ademais uns traxes moi elaborados, temos aquí todos os elementos, e penso que podería ser bonito ver como se van preparando, porque isto, Diana, é case que unha liturxia, non? Imos ir axudando a vestirse a estes dous voluntarios, digamos, se vos parece, e imos explicando en que consiste cada parte do traxe e como hai que colocala, porque ten o seu aquel, non? Veña, pois comezamos cando queirades. Eles son os que falan, vos sois os modelos, non? Claro, porque Son modelos, claro que sí. Nos axudamos se queres tamén, Diana? Que sería o primeiro? Porque vexo que xa teñen a parte de abaixo. Bueno, a parte de abaixo xa puxeron eles porque... Por suerte, si, non, mellor. No, é que é moi complicado. A parte de abaixo as leggings para que viñeran con elas postas, xa que é complicado poñelas. Para ir E o pantalón. E agora vamos a pola camisa, que si nos axudantes, a abrochalas. Sí. Veña. Ai, Espera, que che digo que isto... que eu son moi pequena. Puxe no perdona, puxe no Que tamén, que perrerías me Veña, fai. vou axudar, que teño as mans pequeniñas e igual abrocho máis fácil, non? Se queres trecho unha tallita máis, teño que ir ao almacén, pero... Ai, pesa, Diana, isto que está feito. A ver, vou. Estos son cintas de seda. A ver se te Como os pode que levamos axudar. da tuna, pero o de outro xeito. Están todas fruncidas a man e cosidas cada unha Mira, co seu mira. fío de color. Sí, debe ser, pero traballadas. Sí, Porque primeiro isto frúncelas é e despois cósenas a camisa. Hai máis... Casimiro, se vas a falar, avísame que se poño o micro. Contrólame que o este facendo ben, E levan como un porque... kilómetro Sí, vou de intentar. cinta. Aí vai. Esta queda un pouco xusta, teña. Aí vai. No, ten que ser Xa vai que cruzado, foron te os quero primeiros que mofar. se estrenaron, eles. Sí, non hai problema. Ten anos, Aí vai. El aguante. Pero como párate, os primeiros que estrenaron estes traxes. E vai 30 e algo anos estrenaron eles dous estes traxes. Estes mesmos que se estamos Sí. poñendo agora. Parece que están Guau. novos o trinque, eh? Sí, pois non. hai que cuidalos, Porque eses días sufren, porque claro, entre a meteoroloxía, estar por aí... Aí vai, o primeiro. Sudar, que te sudas con isto. Sí, no, É que porque pesa movimiento moitísimo. moito, non? Bastante. Abrigadiños van, eso seguro, porque a verdade é que pesa o seu. E estou no vendo aquí moi pretiño, Diana, e isto leva un traballazo É para abrochar máis. para abrocharse. E David dá unha axuda que dá gusto. El manda, Axúdanos. el a mandar. Estou gordo. Queres que te axude? É que, a ver... É que non son- Non te recomendo, claro, é que o que está me gustando a min... Xa non me atopo ni un botón. Mira, vai por aquí. Aquí Todo está, ten que estar por esta banda. Todo para aquí está o abrochar. buratillo. Aquí está o burato. Veña, a ver se es que... Mira aí. Ten o seu mérito, Ai, mira, que rápido. Complicado. Ah, mira, aquí hai outro, vale, Sí, vale. claro. É por aquí, por este ladrillo do tempo, brazo. eh? Ah, vale. Se precisades 2 horas, damos 2 horas, non? E teñen tamén na espalda Diana, que agora o veremos, se poden virar. Teñen tamén... Macho, que teño que No, marchar. no, ti vai contando que Teñen conta tamén moi ben, unha Raquel. serie de figuras, non? Vemos que están aí cosidiños, con avalorios. Non só son estes lazos rizados, senón que tamén teñen... David. Quieta, atende, estás poñendo De feito, nerviosa. Diana nos estábamos O traxe durou 30 anos e vou nos romper hoxe. Acabou de aquí. Cando falamos dos avalorios, nos amosaba Diana os seus pendentes, non? Sí, claro. A ver, mírate aí a cámara, Diana. Mira. Mírate aí para que se te vexa. Uy. É que está David tapándome sempre. Bueno, siempre, si Xa, estamos Dios, noche, Diana, por Dios. Son dunha chica de Viana que se chama Ainhoa. Que Por fai devólvellos. pendentes. No, que... Ben, Dios. Era. Son Que chulos, boteiros. que chulos. Mira, e por Mira, aquí as Luis. costas o que eu dicía, ves?
teñen algúns elementos decorativos, neste caso unha flor feita con abalorios, que entendo que isto é feito absolutamente a man. Todo a man, Peciña todo por a man. peciña. Canto tempo pode tardar en elaborarse unha chaqueta deste tipo, unha camisa? A ver, é que non lle dica. Crees que che Bueno, que estás mirando moi ben. Tranquilo, non, déxate. Ela leva Sí. sobre Déxate 1.600 facer. metros de tela de seda. 1.600 metros de tea aquí, Sí, nesta sí. parte do traxe. Solo que a camisa 1.600 metros. Caramba, moito traballo. Sí, sí. Ten puesto non lle dedican días enteros, e a ratos porque tamén as Claro. que fan aburrese. Claro. Esta levaba 30 anos poñendo, pero creo que po ano vai ter que facer unha talla máis. Con 20 anos non estaba... Vamos a facer unha cousa. Aí Vamos está. a facer unha pausiña Listo. como anuncio e a volta está Seguimos vestido. aquí vestindo. Un cacho, cacho. Ai, a ver...